As obras da nova central de esterilización do Hospital do Sanlés atópanse na súa fase final. O conselleiro de Sanidade desprazouse esta mañá ao hospital para comprobar o estado da mesma e certificar que avanza a bo ritmo. A Consellería investiu 1,3 millóns de euros nesta reforma que inclúe a mellora das instalacións e dos equipos. Está dotada coa última tecnoloxía, como no piso do Xeito, en este caso tecnoloxía de lavado, de desinfección, de esterilización, tamén con un sistema íntegro de trazabilidade que permite saber en cada momento en que etapa está o procesado dese material e tamén recollelo a efectos de trazabilidade e coordinación co servicio de quirófano neste caso. Non? A obra conectará a central de esterilización cos quirófanos, conectando así os dous últimos grandes investimentos realizados no Salnés, xa que na anterior intervención a Consellería investiu máis de 9 millóns de euros e entre as súas reformas incluíanse 5 quirófanos. Tamén falando de quirófano, cun elemento importante que é unha comunicación directa con quirófano, mellor dito, dúas comunicacións, un ascensor de limpo e un de sucio, para garantir pois, ese fluxo correcto entre o quirófano, por suposto, e unha parte importante do quirófano como é a central de esterilización. Unhas melloras que non quedarán aquí, xa que o conselleiro advertiu que se seguirá dotando o hospital dos mellores equipamentos posibles. Este hospital vai seguir tendo pois, mellores tecnolóxicas, participando, por suposto, nas vindeiras licitacións centralizadas, como son as novas estacións de quirófano que estamos ahora mesmo traballando para incorporar nestes 5 novos quirófanos, melloras estruturais tamén acometendo melloras nas áreas, neste caso de hospitalización a domicilio, saúde mental e a base do 061, que tamén se vai a abordar, e tamén melloras na dotación de persoal. O conselleiro destacou os investimentos realizados no Salnés nos últimos anos e mandou unha mensaxe aos críticos da súa xestión. A verdade é que é un investimento que non concorde coa teoría que están trasladando algúns de desmantelamento deste centro sanitario. Nada máis lonxe, como digo, 11 millóns de euros en 7 anos para seguir apostando por este hospital.